campamento xuvenil Penedos de Xacinto está situado a 70 km de Ourense, na estrada de Entrimo e Llaolelas. A instalación atopase a 2 km de Entrimo, no lugar Cabeza da Vella. É un campamento de montaña con abundante arboredo, zona verde e xardín. A súa capacidade é de 100 prazas en tendas de campaña. Temos unha serie de actividades que facemos continuas ao longo do campamento, actividades eminentemente deportivas, porque o campamento chamase Aventura e Deporte, entón ten unha carga física importante. Actividades de estilo rocódromo e tirolina, que tamén hai outras actividades, bicicleta de montaña, que ahora mesmo están aprendendo antes de sair fora, actividades de interpretación de natureza, baños en pozas nun río, un obradoiro de ciencia, que temos un xeito de funcionar un pouco curioso. Fomentamos principalmente que se coñezan entre eles, de tal forma que todas as mañás cada grupo que teña un rapaz vai ser distinto, para que todas pasen polas actividades pero coñecendo todos os compañeiros, para, forzar un poquinho a interacción entre eles, que é o que veñen aquí a coñecerse e todas estas cousas. E logo intentamos que o que delimita a convivencia, os marcos comuns, sexan participativos con respecto a eles. Tratamos de non impoñer, senón chegar a un acordo con eles. A forma representativa de facer isto, e no primeiro día, en canto chegaron, non foi o mítico de estas son as normas, non. Xuntamos en comités, cada un cun tema, e a modo un pouco de sistema democrático se foron votando as normas que regirían o resto do campamento. Entre as súas actividades destaca o rocódromo, a piscina e as rutas a pé e en bicicleta. Temos un grupo de rotación destes de mañas que van variando cada vez tiñan uns rapaces distintos, que se dedica ao que chamamos obradoiro de ciencia. Alá abaixo o que se pode ver é un grupo de rapaces facendo primeiro obradoiros de como transformar un plástico enorme nunha pegotase de plástico, ou como facer un volcán, ou porque flota un ovo nunha auga na auga do lado ou non, ou como intentar meter unha bola de papel nunha botella e non entra, e por que non entra, soplando, ou son pequenas cousiñas que visualmente son moi atractivas, eles quedan un pouco a cuadros, chamalle moita atención, se que son situacións de iso o fago non sei que, proban e non vai, ou ao revés, pasan cousas que non esperaban que pasen, e despois razonando con eles, e se chega ao porqué de pasa eso. É unha forma experimental de reforzar as cousas que lle chegan dende clase. Que pasa? Dende clase é moi teórico, non o ven, realmente todos estes principios a estas idades xa os saben de sobra. A diferencia é que nunca os viron na vida real.